Hoxe un día significativo porque, aproveitando a presencia de Ciudadanos nesta entidade amiga para nós, queremos contarles e avanzarles que hoxe será o día no que presentemos públicamente, de feito xa está colgado dende fai uns minutos na nosa página web, xa é público o programa electoral co que nos presentamos a esta campaña de eleccións do día 12 de xullo. Como son o plan de reactivación que levamos económico e industrial ao noso programa electoral, un plan específico de apoio ás familias, un plan para poder loitar contra a despoboación, un axuste e plan tamén de reestructuración para pôr en valor dunha vez por todas as nosas infraestructuras en Galicia. Por tanto, tamén é evidente ese esforzo que se fai neste programa electoral con ese plan de apoio aos autónomos, a nosa clase media sempre tan, bueno, víctima, non, das crises que vamos pasando.